A historia que vos queremos contar aconteceu nun deses lugares moi pequenos. Os seus protagonistas serán un escaravello, unha araña e unha formiga. Estes tres animais teñen cousas que os asemellan. A máis visible de todas é que os tres son pequenos. Tamén teñen diferenzas. Cada un deles ten o seu carácter. Rosca! Deixa que tanto me l'accesso! Hej, do świdania! Do świdania, ale pana taka zimano! Ojete! Pero paremos un momento, por favor. Paremos un momento porque acaba de producirse algo ben interesante. Acabamos de ver outra cousa que teñen en común os nosos tres protagonistas. Os tres teñen medo. Moi ben, xa vemos que hai un feixe de diferenzas e un feixe de semellanzas entre estes tres animais. E tanta diferenza e tanta semellanza, a miúdo, provoca problemas. Sí, certo tipo de problemas. Señora Araña, que está a facer? Non ir a comer o escaravello. Lembre que dixemos que ningún personaxe deste espectáculo ia comer a outro personaxe. Os animais pequenos poden ter problemas grandes. Sí, hai xente pequena con problemas grandes, sí. Problemas grandes e seres pequenos. Que cousa, non? Por favor, deixen iso. Señora Araña, por favor, que están dando moi mal exemplo. Estupendo. Colaboración. Señor Escaravello, se cadra sería conveniente que fixese este traballo con casco. E a araña e a formiga alegráronse moito de velo por ali. Riron, xogaron, beberon néctar e, por suposto, xa non tiñan aqueles problemas do principio. Agora eran tres animais que vivían en armonía. Tanta armonía que ata eran capaces de dar un concerto.
Bravo, bravo, maravilloso. Magnífico concerto, moi bonito. Fantástico, fantástico. Un bonito concerto para rematar unha bonita historia. Vaya, a min pareceume un concerto bonito. E a historia tamén me pareceu bonita, aínda que haberá opinións diferentes, por suposto.